Empecé xa aos 20 anos ou 20 e tantos a ir ao marisco, porque gustaba ir ao marisco, gustaba íbanos ás ollas, íbanos a todo no mar, que nós estamos moi pretiño do mar, e íbanos hasta as 2 da mañá ou así a pescar as ollas, e íbanos nos barcos a remar, e íbanos moi contentas, e o marisco gustoume. Eu empecé no 80. O que pasa que era iso, primeiro non era profesión, tiñas os fillos, ibas cando podías, e sí, pero sí. E despois os últimos 25 anos seguido, porque era un medio de poder traballar e máis criar os fillos. E máis despois gustoume, pero o primeiro foi así. Tiña os meus fillos pequenos e podía ir mariscar e máis criálos. Fui mariscadora fai moito tempo, pero estudiei e agora estou traballando do que estudiei. Estudiei económicas e traballo nunha asesoría. Eu estuve mariscando cando estaba estudiando, porque antes o sistema de Xintocora podes mariscar pois sin seguro, sin tantas normas como agora. Entonces eu cando estudiaba nas vacacións iba a mariscar antes de empezar a carreira. Empezaría pois aos 11 anos ou 12 a mariscar. Recordábanos a meixa babosa, a meixa fina, que daquela non había japónica, cauraina, a máis berberecho. Tiñanos que seleccionalo todo a man, que non había as máquinas, tiñanos que nos levar o marisco e seleccionalo todo, tiñanos unhas arjolas para medir as ameixas, e non podían pasar disso a primeira, a segunda e a terceira, tiñanos que seleccionar todo iso. Antigamente era así. Usábamos o sacho, o rastrillo pequeno, o rastrillo de mau, o rastrillo grande de rastrear e o sachiño pequeno cando íbamos aos ollos. Que antigamente íbamos con rastrillos pequenos e despois cambiou a haber uns rastrillos máis grandes do lombo, e antes íbamos con as botas baixas e uns rastrillinhos pequeniños que eran como para enseñar patatas e iso. Puñénos unhas rediñas, virábanos para que quedara ali o marisco. Na agua non se podía mirar, íbamos unhas botas hasta así aquí a rodilla. E despois cambiou que empezamos a ir nun barco. Nos íbanos nun barco e íbanos 7 mulleres en cada barquiño, e íbanos 4 a remar, a mojar, e unha así clara atrás. Todo viñenos aquí a Micela, viñenos aí ao Requeixo, a barquiña, alá ao medio do mar, que non nos podíamos ir a calquer sitio, porque íbanos no barco e baixábanos en calquer sitio. E foi despois cando empezou a vir os traxes xa de neopreno. Estaban os camións e collían os sacos do berberecho, e ti ibas no lombo cos saquiños de 20 kilos, de 30 ou de 40, depende o que mariscaras. E outros traían ao freixo, os que iban polo mar, os homes de cada persona, pois traían nos barcos e pois nós viñenos a vender ao freixo. Non é como agora, que agora van nos coches e venden ali na longa de Testale ou no do Freixo, xa é moi diferente. Pero nós así, cando íbamos nos barcos, e despois tiñanos xa un forabordo, mas tiñanos un botiño xa para ir directamente a pescar. Os trajes hasta aquí, metíanos hasta aquí ao pescozo na agua e todo iso. Foi o que cambiou, cambiaron moitas cousas. Claqueta. Claqueta. Oleada de mulos, 2. Toma, 3. Foliada de noia, toma 4. Foliada das Rías Baixas, toma 1. A marea son 3 horas, 4 horas normalmente, marea baixa, e hai que coincidir cando é esa marea baixa, que senón non se pode traballar, que está o mar totalmente cheo, e non entras, que te afogas, que non das calo. E entonces vamos na marea baixa sempre, pero pola tarde, a partir das 5, hai unha norma que non se pode ir. Agora xa, despois empezaron cos carnés da Xunta, que antiguamente non nos facían falta, nin nada, e podías levar para casa o que querías, e andar libremente. Despois foi cando os carnés da Xunta,
todo esa había que andar con máis cuidado, tiñes que levar aqueles kilos que che poñen, vamos, na lonja e todo, e non te pasares ni nada. Os cupos danos cada cofradía pon as normas según a demanda. Normalmente, ao primeiro eran a 25 kilos de berberecho e 10 ou 5 de ameixa, pero iso vai según as cofradías teñan demanda. Se teñen moita demanda, dan máis kilos, se teñen menos demanda, baixan os kilos para que o precio non se baixe de todo. As mulleres no mundo rural, tanto as do interior como as da costa, están silenciadas na historia. Cando estudiades historia, que estudiades? Algúnha reina, Isabel II ou algún personaje así, nada máis. O resto quedan dentro do que é o pueblo, non? Unha masa ingente de persoas donde non se particulariza, e moito menos no papel da muller, un papel que foi fundamental ao largo da historia. Entonces, eu que quería era darlle visibilidade a ese traballo que realizaron as mulleres da nosa ría, da ría de Muros Noi. Descubrí moitas cousas, sobre todo pois relacionado con mulleres daqui, da nosa zona, mulleres que en pleno siglo XVII eran grandísimas empresarias, tiñan barcos de pesca, barcos que chamamos os barcos mercantes, tiñan tamén o que era fábricas de salazón de sardiña, tiñan unha serie de empresas que desenvolvían elas solas, sin ningún home, algo moi complicado naquela época, porque a muller tiña que estar sempre tutelada, si non por o pai, por o marido, senón por o irmán. O compañerismo, a solidariedade que tiñan entre elas todas as mariscadoras, porque unhas das fontes que eu utilicei foron mulleres vivas, mulleres que estaban entre os 65, 90 e pico de anos, que toda a súa vida se dedicaron ao marisqueo aquí, na nosa ría, e que mostráronme hasta que punto a nosa sociedade cambiou. Cambiou desde algún punto de vista, eu creo que para mal, porque agora creo que somos máis materialistas. Daquela tiñan, digamos que moitos menos recursos dos que temos actualmente, e o pouco que tiñan o compartían, e se axudaban mutuamente unhas ás outras, tiñan un respeto por o medio ambiente moito maior do que temos agora. Eu penso que a corto prazo ao mellor non se van a notar moito os efectos, porque como sabedes o cambio climático é algo que se vai notar a medio ou longo prazo, non? Pero sí que nun período de tempo máis longo sí que vai ter efectos sobre o marisqueo, evidentemente, porque vai subir a temperatura da auga e o propio marisco, tanto o berberecho como a ameixa que se colleita nesta ría, vive nun rango óptimo de temperaturas. O día que suba a temperatura da auga, pois encontrarase máis incómodo e empezará a ser máis difícil sobrevivir neste medio. Igual que se o cambio climático fai que se acidifique a auga do mar, o que complicaría tamén a manter para o marisco manter a estrutura das súas propias cunchas, non? Porque a acidificación do océano produce a descalcificación dos materiais.
que isto, cando eu empecé, nin era profesión siquiera. Loitouse moito, fíxose que fora unha profesión, despois obligáronos, que foi unha cousa maravillosa, a meternos no seguro, que non podíamos mariscar sen seguro. Entonces obligáronos a iso, e por iso agora as que nos jubilamos agora cobramos todas. Senón, ainda estaríamos indo hasta que caéramos ao mar, porque non tiñamos seguro. Que sinto, pois, nostalgia moita, de ir a mariscar moito, temos moita, ainda tiñanos cas ganas que nos temos agora, que ainda tiñanos ganas de ir, ainda volver. Eu propuxen a miña avó porque cando era pequeno falábame moito de cando iba a mariscar. Díxome que gustaralle moito asistir, sobre todo contar as súas cousas para que non se olvidaran. Non, Dios queira que se dedique a outra cousa. Se ten a dedicarse a outra cousa, é mellor que se dedique. Non é que sea malo, pero se lle fai falta, pois todo vai ben. Pero se libra sin ir a iso, mellor. A verdade propuxo a miña nai porque eu sabía que ela mariscara unha vez na súa vida, pero nunca é un tema do que nunca solemos falar. Non sabía que empezara a ir a mariscar tan cedo porque empezou con 11 anos mentras estudiaba. Entonces, pois agora compaginar eso cos estudios, a verdade é que é algo bastante difícil porque eu creo que pois non che daría moito a vida para estudiar e poder traballar a ganar os cartos.